Seguro que vais a sufrir en Écija, pero Fabril vai manter todas as posibilidades de continuar na pelexa polo ascenso tras derrotar o conxunto andaluz por un tanto a cero nun partido no que o filial branco-azul comezou ben, pero que pouco a pouco foi perdendo folgos ao longo dun primeiro tempo, no que a máis clara oportunidade foi esta de Requena, que enviou o balón ao Pau Longueiro da portería defendida por Manu. Sen embargo, neste córner botado por Iván Carril, o francés Lasad acerta a rematar para lograr un a cero que sería definitivo. Era o minuto 42 e marchaba a Fabril os vestiarios con esa vantaxe no marcador. Así afrontaba con máis tranquilidade o segundo tempo e mesmo tería algunha oportunidade para incrementar a vantaxe, como este remate de Iván Carril. Pero a oportunidade máis clara sería para os andaluces. Acción de contragolpe e observen o remate de Luna. Erra o dianteiro, o que parecía ser unha oportunidade clara de gol. Piscu salvou esta última para o Écija, ao final en Riazor, triunfo pola mínima do Fabril por 1-0, posibilidades de seguir na loita polo ascenso.